Neste vídeo imos explicar como instalar o LXC ou LXD, é dicir, o Linux Container. O Linux Container é unha tecnoloxía de virtualización a nivel de sistema operativo para Linux. O que me vai permitir é xestionar contenedores e imaxes, de maneira que todo o relativo ao contenedor está incluído nun cartafol. É unha solución sinxela, non tan eficiente como outras, pero para a introducción no mundo dos contenedores é perfecta. Vale, LXD admite distintos tipos de sistemas de ficheiros, pero recomenda ZFS e tamén fai outra recomendación, empregar un disco dedicado ou unha partición para a creación de contenedores. En esa liña vamos facer a instalación. Como dixen antes, imos empregar un pool de CFS. Entón, o primeiro que temos que facer é instalar os paquetes do CFS. CFS Utils Linux Snapdragon. De acordo. Vale, de acordo. O seguinte que imos facer xa é instalar o noso LXD. Unha vez remata a instalación, o que temos que facer é inicializar o xestor, de maneira que o que imos facer é crear o pool onde se van a almacenar os contenedores que xestione co meu LXD. De acordo? Imos esperar a que acabe de instalar e a continuación faremos a inicialización. Perfecto. E xa rematou. Entonces agora imos facer a inicialización. Para iso executamos o init. Ben, aquí vai nos preguntar por varias cousiñas. Imos ir respondendo unha a unha, explicando cada unha delas. Ben, me pregunta se imos formar parte dun clúster. Pois non. Logo me pregunta se queremos empregar se queremos crear un novo volume para guardar os contenedores. Deixamos a opción por defecto. O nome danos igual, o sistema de arquivos dese volume vai ser o ZFS, correcto. Pregúntanos se o crea, decimoslle que sí, e aquí se vamos a empregar un dispositivo de bloque adicado ou non. A resposta é sí, porque creamos un disco específico para os nosos contenedores. E poñemos o nome do dispositivo. De acordo? De STB. Aquí cada un porá o nome do disco que lle corresponda. Logo me pregunta se vamos formar parte de un servidor na nube, vale? De un servidor como servizo na nube. A resposta é non, admitimos por defecto. Vai crear a interface de red LXD-BRO, que funciona como un switch router NAT e que é o que permite que os contenedores teñan saída ao exterior. Decimoslle que sí. Un bridge, efectivamente. Vale, e o nome por defecto é este, perfecto, vale. Non temos unha configuración IP por defecto, deixámola en auto tamén, vale, e aquí tamén admitimos que
que se actualicen as imaxes automáticamente. Na opción anterior, o que estamos dicindo é que o noso LXD non sexa accesible dende outros equipos da rede, de acordo? Prememos tal e perfecto. E xa rematamos a configuración. Moi ben. Agora, o seguinte e último paso é incluir ao noso usuario no grupo, sempre me trabuco, no grupo de LXD para que poida xestionar o xestor de contenedores. De acordo? E con isto remataríamos a instalación. Como vedes, non é nada complicado. Podemos facer algunhas comprobacións. Comprobar o espazo de almacenamento, aí o temos. Comprobar o pool, que me mostra o disco e o tamaño do disco. Comprobar o estado. Aquí escribín algo mal, status, comíme unha U. Vale, vemos que está online, que está operativo, que xa podemos empezar a traballar con el, e tamén podemos observar a estrutura de cartafoles creada polo LXD. Sí, aí está. Ben, pois xa temos feito a instalación. Veña, adiante e ánimo con eles.